Dende hai 8 anos, Amicos leva conmemorando este Festival da Inclusión cada 3 de decembro, coincidindo coa celebración do Día Internacional da Discapacidade. A actividade desenvolverase a partir das 10:30 da mañá no Polideportivo de Barraña. En el tomarán parte escolares dun total de 10 centros educativos do Barbanza. É o miércoles día 3 de diciembre, no pabellón de Barraña, aquí no Concello de Boiro. Celebramos a 8ª edición do Festirititi. Haberá moitos xogos, diversión, sorpresas, e quen queira saber máis, que se acerque. Como creo que mejor lo sabemos hacer, que es jugando y fomentando la inclusión de los escolares del Barbanza con las personas con discapacidad de nuestro centro. Van a participar más de 10 centros escolares, de Ribeira, de Boiro, de Palmeira, de Noia. Vamos a pasarlo muy bien, como ha dicho Javi, va a haber muchas sorpresas. Dende Amicos destacaron o apoio da Xunta a través da Consellería de Política Social para poder desenvolver esta actividade, así como tamén de outras entidades e empresas, como é o caso de Gealsa, que unha vez máis mantén o seu compromiso con este festival. Eu quero dar as gracias á Consellería de Política Social e á Igualdade e a todas as empresas que nos apoian. Está Gadis, Veolia, Maldonas, Rías Baixas, Grupo Nosa, Fesba, Boiresa e Ángel Mar. É un agradecemento moi especial ao Grupo Gealsa, que a través do programa Wixi leva apoiándonos desde o primeiro que empezamos, desde o primeiro ano que fixemos o Festirititi. Tamén colabora coa iniciativa o Concello de Boiro, dende onde agradeceron a Amicos a súa capacidade para unir entidades, centros de ensino e empresas cun obxectivo común, que non é outro que a inclusión. Visibilizar a discapacidade, pero tamén, que me parece aínda un poquinho máis, de traballar a inclusión. Non só este día, que sí que é certo que se visibiliza un poquinho máis en este Día Internacional con este festival, pero tamén a lo largo de todo o ano con todas as actividades.